Salmoira regresa ás fachadas de Ribeira na súa segunda edición. As cantareiras contarán co seu espazo nesta nova entrega do festival, ao igual que Castelao. Ribeira seguirá pintando de cor as súas fachadas grazas á segunda edición do Festival Salmoira. Terá novidades como un elenco de artistas renovado e de relevancia internacional e a suma de centros educativos e asociacións locais. Con esta segunda entrega de Salmoira, a Concelleira de Cultura ribeirense Antía Alberte afirma que se consolida no municipio, no que se actuará en diferentes puntos. Incluímos unha nova categoría neste Festival de Salmoira como murais pois máis pequenos ou murais dunha categoría, digamos, máis amateur, porque en vista desa primeira edición, pois cada vez pois máis grupos non quixeron facer algo por este festival, entón este ano, tamén en vista que había un encontro de embarcacións próximamente, pois a Festa da Dorna propúxonos facer un mural cos nenos e nenas e con diferentes colectivos e asociacións na Praza de España e en algunhas escolas do municipio. Co cal, pois, fixemos unha categoría que chamamos Zona Píos. Categoría na que entra a formar parte o mural da Avenida de Ferrol do Bruón Folk Fest, ademais do que se está a realizar na Praza de España. Colaboraron a Micos, a Creva e o CEIPO Grupo. Logo temos un mural que fixeron as heroínas de Sálvora no Porto de Aguiño, que xa o podedes ver. Temos mural en Frións, feito polo Colexio Ballón, e temos mural en Artes, feito polo CEIP de Artes. Entón, pois primeiro darlle as grazas, non? Obviamente, pois por esa idea, esa colaboración, pois esa, non, pois que grazas ao final a eles tamén pois pensamos en facer esa categoría. A que tamén se lle quere dar continuidade. Este ano chegan a Ribeira muralistas de renome para actuar nas paredes de grande formato. Vamos a Mondevane, na rúa Miguel Rodríguez Bautista, que está xa comezando a facer un mural moi realista, un retrato, que se tratará dun mural que fai homenaxe ás cantareiras. Ao ser este ano o Día das Letras Galegas dedicado ás cantareiras e ao ter aquí no municipio a tantos e tantos grupos de cantareiras que quixemos xa homenaxear. Despois temos a Lidia Cao, que vai intervir un poquinho máis adiante, xa no mes de xullo, e vai intervir nunha fachada no Malecón, unha fachada tamén bastante grande. E participará tamén Fernando Yáñez, coñecido pintor que usa a arte para dar visibilidade á enfermidade de Dent. Quero facer un mural pois máis cun estilo, non deixando como o estilo artístico, non tanto por Art for Dent. Vai a ser un mural tamén, unha peza moi grande que se vai a facer na Rúa Canarias e vai a ser un mural ni máis ni menos que dedicado a Castelao, a faceta artística de Castelao. Sabedes que este ano é o 75 aniversario do seu pasamento e, pois, ben, xuntos falamos pois desa idea, non? Penso que todos os murais que se están a facer son de, pois o que digo, non? Pois unha estética ou que deixa entrever unha historia. Vencellado o municipio e a cultura galega. A vindeira semana comezará Yáñez a súa obra e en xullo será quenda de Lidia Cao. Alberte agarda que antes do comezo da Festa da Dorna todos os murais estean rematados.